Ola, moi boas noites a todos. Primeiro, dar as gracias a toda a xente que acudiste de hoxe a este festival de comparsas. Para nós, a verdad que é unha alegría que o pabellón, inda que haya discrepancias, este como está hoxe. Moitas gracias por facer o esforzo de estar aquí, inda que queramos reivindicar outro tipo de cousas. Como fai 20 anos, a verdad, levaba pensando todo o día que iba a decir hoxe con isto dos 20 anos. Planteamos a canción de Agua del Pozo. Sei que a todas as rapazas que pasaron pola comparsa e que fixeron posible de que isto sea unha realidade despois de 20 anos, inda que hoxe non estén aquí, están todas arriba e a elas vai a canción de Virgen de Agua de bueno, esta que acaba de sonar. Nada, sin máis, non quero falar máis porque eu non son protagonista aquí, a protagonista somos todas as que estamos hoxe arriba e todos vos, que para isto vai Ontroido. Gracias ás nosas familias por apoiarnos, sobre todo a miña nai. Quero lle dar aquí as gracias sobre todo por este ano. E bueno, un bico grande a todos, feliz Entroido. E inda que por fora haya crises e haya cousas, nos recorten na sanidade, na educación, en todas estas caralladas que nos están facendo, o Entroido nadie nos lo vai a quitar. Gracias. Shvarim
Hola, boas. Elena, que fas? Te expresa? Vas facer o amor ou que? Dixo eu. Bueno, como dixo antes Elena, este ano facemos 20 anos de Entroido. Bueno, temos un par de cousas aquí para facerlle, para entregarlle. Nada, a ver se vemos aquí a Fanny, pero por favor, muller, que nos van a descalificar que xa pasamos de tempo. Veña, trae aquí. A ver, ven aquí. Ven aquí. A ver, Fanny, que é a que leva aquí 20 anos tamén, xunto con Elena, entregan este ramo de Manolos, porque aquí na comparsa temos dúas voces, os Manolos e as outras. Entonces, por eso lle regalamos este ramo. E bueno, para rematar, temos algo preparado, ponte tranquila, relájate. Bueno, é unha canción, espero que vos guste a todos e sobre todo a ela. Querémoste.